Opa, xentiña da boa. Oxe chicha e berza. No, vamos, que vai a ser alegrías todos os días. Teño aquí un anaco de agulla, de tenreira. Empezamos así o bravo. Vamos a empezar cunha receita que hoxe pois é moi cuquiña, que lle chaman agora, non? Facer unha base de pataca e despois metemos unhos saquiños en riba, recheos de carne, unha verduriña que imos a facer sacos de xenos. Os xenos é como, bueno, nos explica Rafa, que ese é un ilustrado el non. El vai a xente ilustrada que ten o produto e que sabe falarnos destas cousas. Vou vos presentar a receita, mirade. Un anaco de carne. Neste caso, tenreira. Ahora, que queredes usar outra carne? Unha peituga de polo, por exemplo, ou de pavo, pois perfecto. Perfecto. Coello, venlle moi ben tamén. Estou mirando desta receita ahora, se botamos un pouquiño de ervas do monte, non? Cando digo ervas do monte, falo do tomiño, do ourego, do romeu, por exemplo, co coello que vaille moi ben. Tamén desfeito, tamén van moi ben. Por que? Imos a facer esta carne cocida xunto con estas verduriñas. Aquí imos a sacar un caldo e unha carne que imos desmenuzar. Para despois, con parte da salsa, imos a mesturala e recheamos eses saquiños de xeno. O resto da salsa vai nos servir para que a pataca, xunto cos saquiños, ligar todo eso nunha tarteiriña e vai nos quedar un prato dos vós. Moi ben, pois faltanos o xeno. O xeno, fillo de Xena, neto de Pimentón. Vaya burradas, aquí entramos en Mordor enseguida. Bueno, imos a falar con o noso queridísimo Rafa Durán, o que nos vai aclarar perfectamente, o que non sepades que é o xeno, vai nos aclarar el perfectamente o que é. Así que, en contacto, veña Rafa, onde estás, amigo? Oído na horta, chef, por suposto que sí. Se o chef quere xeno, eu levolle xeno. Temos xeno? Temos. Pois temos xeno, non sei o que é, pero vaimo explicar esta muller que teño aquí ao meu lado, que se chama María, da horta de Ero. De San Ero. De San Ero, horta de San Ero, aquí en Armenteira. Que o xeno? Pois mira, o xeno basicamente é un repolo na súa orixe. Repolo de corón, como lle soen chamar por aí pola zona de Cambados, ou repolo de Cambados. Que pasa co xeno? Que en vez de deixar que faga repolo, cortamoslle a cabeza cando é pequeno e despois o que fai son brotes. De aí, os gromos que saen son os xenos. O gromo dun repolo. O gromo dun repolo. De repolo. Sí. Pode ser que lle chamen chisco por aí tamén? Pode ser, ten moitos nomes, sobre todo pola zona de Cambados, podenlle chamar gichos, en outros sitios confúndenos un pouco coa berza. É unha cousa co que máis ou que menos todo o mundo o comeu, pero ninguén define moi ben como se chama. Non confundir con navicol, non? Ainda que ten un aspecto máis ou menos, aquí está o ignorante da cociña, da gastronomía e do campo, miña boa que me perdoe. Entón, aquí temos o xeno. María, que por certo estás moi guapa, que sabemos que é a tua indumentaria habitual do mercado en Portonovo, sí? Pois sí, o uniforme de todos os días. Aí estás, moitos a coñecedes. Como se colle o xeno? Pois mira, os xenos cortámolos e deixámoslle un trozo de vara para que volva a facer brote outra vez. Vale. Córtase así e vamos facendo manoxiños. Ajá. Vale, sin deixar que faga repolo, claro. Claro, témolo que cortar, ves, cando está moi tenriño. Isto porque xa estás casada, non? Porque senón xa tiñamos... Produto ecolóxico. Sí, produto ecolóxico tamén. Que característica ten o produto ecolóxico como este xeno? Pois o primeiro é o sabor. É un produto que, sobre todo, a maioría dos meus clientes co tempo vanse dando conta de que é un produto que non o podes comer á vista, porque á vista non é dos máis agraciados, dos máis atractivos, pero é un produto que, sobre todo, se lle nota no sabor. Ten un sabor intenso, é un sabor desto que che recorda aos tempos de antaño, vamos, os caldiños que fai a tua avoa. Ningún produto químico. Nadiña. E se alguén que nos está vendo quere facerse con este xeno? Pois buscamos en internet a horta de San Ero. Xa está, ou en Portonovo. Ou en Portonovo na Praza de Abastos. Na Praza de Abastos. Xoanqui, queres?
Que sí quero, sí. Si quero, di. Pois aí che mandamos un abrazado, moitísimas grazas, María. Grazas a vos. Ti dá boa conta dela, amigo. Vale, seguimos aquí recolléndonos. Chao. Bueno, maravilloso, claro, como non vou querer este produtazo, se ademais está espectacular. Vou vos confesar que eu descubrino cando en Vilagarcía, pola zona de Ferrol, que seguramente os hai, segurísimo, porque é algo que ten a súa lógica. Antes plantaban os repolos, cando ainda non había o repolo feito, pero había que dar de comer á xente, o que se lle facía era quitarlle estas folliñas. Seguramente é coñecido en toda Galiza, pero sí que é certo de que eu, e por costume, na zona que falaban de Corón, sí que é certo que o descubrín aí. Unha virguería, de produto. Moi rico. Bueno, comezamos. Pois mirade, imos comezar polo norte, como sempre, co que máis tempo leva, que vai a ser o caldiño e máis cocer esta agulla. Vou a facelo, como sempre, sabedes que antes rostrimos un pouquiño de verdura e, por suposto, aquí imos a facelo tamén. Así que, un chisquiño de aceite de oliva, virxe extra, do rico, prendemos o lume, así, o 6, pouquiño a pouco. Vou coller para manchar un pratiño, por exemplo, váleme. Bueno, aquí como cortamos a cebola? Pois como despois o vou pasar polo pasador de puré, pois dame igual. O mellor non o paso, Depende de como quede, porque vai a levar uns 50 minutos de cocción esta carne. Queremos que quede moi brandiña para despois poder traballar con ela, non? É dicir, desmenuzala toda, con 2 garfos, imos separando, despois mesturamos ca parte da salsa. Por lo tanto, vai levar aí cocción a verdura. Que quero dicir con isto? Que vai se desfacer. Así de claro. Por lo tanto, non creades que importa moito de como rustramos, non? Imos a topar a desfeita, e se non é desfeita, case desfeita. Así que, veña, comezamos. Outras veces queremos que a cebola este cortadiña, porque así xa disimúlase na propia salsa, non? Ou na elaboración, por exemplo, nas lentellas. A mí nas lentellas non me mola que aparezcan aí os anacos de cebola grandes, pero sí que ten que estar incorporada. Entón, que fago, Brunás? Moi pequeniña. Cando este cocida a lentella, temos todo o sabor, temos o espesor que nos dá a cebola, pero non atopamos por aí. Iso é o interesante. E o porqué? O que falamos sempre, o porqué das cousas. 8. Tralla. Veña, poñemos aquí a Radio Galega. Eso, é que toca panorama. Moi ben. Que máis? A ver, que máis podemos botarlle a esta salsiña? Un dente de allo. Cando hai cebola, e casi van casados, o allo máis a cebola, non? E o perixel, en moitos casos, o allo co perixel tamén. Parece que non concebimos, verdad? Bueno, tampouco, non fai falta picalo así moito, Picamos, non picamos, cando facemos un caldo largo, por exemplo, e atrás vos comentábamos que nas cociñas de ferro, a min encántame esas cociñas, porque nunha esquina, como está prendida todo o día, desde pola mañán, xa se prende a cociña normalmente, e hasta a noite, e se se apaga de noite, que en moitos casos nin. Pois tela así nunha esquiniña, con un anaco de tenreira, con unhas verduriñas e tal, cocendo durante 10 horas, e facemos aí un caldo, vamos, que ni nos mellores restaurantes. Todo isto ven a conto do corte, que estamos falando do corte. Cando vai 12 horas a cocer a cenoria, vai así, vai soltar igualmente o... Non pasa nada. Por qué? Porque vaise cocer, vaise desfacer. Cando non vai estar 12 horas, ou 6 horas, ou 5 horas, e queremos que o caldo se faga, neste caso, en 50 minutos, unha hora, cortamos un pouquiño. Pois para que o alimento, neste caso a verduriña, dé o seu, nos dé mellor o seu sabor. Perfecto.
un chisco de sal. E seguimos. Sempre boto primeiro a ceboliña. E que, de feito, agora mesmo, o recendo xa é perfecto. Bueno, un tomate maduriño, un ou dous tomates. Este vai ir así. Así. E tamén imos a rustrir. Quieto, teño que afiar o coitelo, Nótase. Ainda vai cortando, pero vedes, cando é así, que non é a primeira vez que pasa, a mí pasa moitas veces, sobre todo cando estás noutra casa, pois os coitelos non machacamos o tomate, sabedes o que facemos? Facemos un corte así, vedes, marcamos. En vez de presionar aí, co coitelo, desfacer o tomate, que queda aí todo, non, o único que temos que facer é así. Xa temos a guía feita, e agora vai. Vedes? Listo, perfecto. Moi ben, para dentro. Agora entra a humedade. E aquí imos a deixar que evapore un pouquiño. Quitamos o ácido, un pouquiño de acidez do tomate. Que ben. Vedes como vai collendo a tona, verdad? O xeito, vedes o sentidiño, o porqué das cousas. Mola, mola, mola. Mirade. Tomiño. Cando hai carne... Perdón, que dixen? Comino. Cando hai carne, son destas especies que se agradecen, que no padal, pois, as relaciones perfectamente ca carne. Así que vai para dentro. Se non o tedes, non pasa nada, botades un pouquiño de ourego, se queredes, do que queirades, non hai fallo, a especie que máis lle gusta. Aquí sí que tedes con unha cousa, Cando facemos un guiso sí que invita un pouquiño máis a ir ao abanico. Por exemplo, facemos un guiso típico de carne e nos apetece meterlle curry. Guai. Carne, a pataca e tal. Pero aquí temos que ter cuidado que as especies que lle metemos, por coxeno, ten identidade propia en sabor. Non é... Non é algo que podamos meterlle... Home, é como sempre digo, o caldo galego. O caldo galego é unha receita pechada. Non podemos botarlle... eu que sei, pemento. Non vale. Pois aquí igual. Ten un sabor moi identificativo, moi propio. Ben, limpamos aquí un pouquiño a carne. Ben, imos usar toda. Voulle quitar esta grasiña que teño por aquí, este mellor. E así sale un pouquiño máis limpo. Vale. Eso é, perfecto. Agora sí. E isto vai así, xa tiña algo limpa, pero ainda quero quitarlle algunha cousiña máis. Despois isto retiramos, a verdades, vai a quedar... Por que colli unha agulla? Porque para asar é moi rica. Porque tamén, que tamén sabedes que aquí en Esta Chegou miramos por iso, porque está moi ben de precio. Así sin máis. Estamos agora mesmo, pois non andamos con cachondeos con estas cousiñas, que estamos pasando mal moita xente, e hai que dar de comer. En Esta Chegou, que facemos? Facemos a comida de neveira, a de non tirar nunca nada. E hai que mirar polo peto tamén, que comer temos a manía de comer todos os días. Bueno, imos á pía. A ver se me sale aquí auga quentiña. Segundo, quieto, isto ves, teño que... Xa decía, aquí falta mo color. Que lle falta? Teño eso para que quenza, Non o teño aberto para tirar o auga. Un vasiño. Neste caso, mencía. Un vasiño longo, xa vedes. Non vos preocupedes, que agora xa remate de evaporar o alcohol e non é demasiado. Ao final da cocción vai a quedar
vai quedar perfecto. E non lle botei tampouco unha pouca de pimenta, e sí, voulle botar unha pouquiña de pimenta. Bueno, collemos un pouquiño de auga quente. Aí. E tampouco precisamos moita, queremos un caldo que este concentradiño. Polo tanto, mirade, ves, isto que será? Un vaso. Aquí casi está cubrindo xa ca salsiña que botan as verduras, máis co viño, casi cubre a carne. Bueno, pois un pouquiño máis. Quieto, así, sen máis. Veña, levantamos o fervor e que se vaya facendo así pouquiño a pouco. Sabedes que na olla rápida, o cal, últimamente, de verdad, vou encher un pouquiño máis de auga aquí, que preciso para os xenos. A olla rápida é unha das cousas, das ferramentas tamén máis fantásticas que hai na cociña. Non só porque, polo aforro, que estábamos falando do aforro e demais, senón pola calidade da cocción dos produtos. Quedan moi ben. Hai que controlalas un pouquiño, pero moitas veces é de agradecer, Pouca auga, polo tanto, as verduriñas van a concentrarse, todas as vitaminas, as propiedades van a quedar aí. Eu as cremas de verduras na miña casa, todas van e fanse nada, en 4 ou 5 minutos, unha vez que levanto o fervor, solamente levantar o fervor cando está a tarteira aberta, e despois pecho. En 4 minutos, 5 minutos, teño unha crema de verduras de primeira calidade. Moi ben, os xenos, os teño limpiños, lavadiños. Teño aí a Santi, que é un crack, que me fai estas cousas. Entón, o que imos a facer é a folla e que este enteiriña, porque van a ser o que van a formar os sacos. Imos a formar os sacos con esta folla. Se vos sobran follas, se queredes engadir e cocelas igual para o recheo, pareceme perfecto, vai a quedar moi ben. Ben, e o único que me queda é cocer estas follas, estos teño xa prendido. Vou botarlle un pouquiño de sal. E cocer as follas e frixir a pataca. A pataca vou a frixir en liscos de aproximadamente medio centímetro. De feito, teño por aquí a mandolina para cortalas todo igual. E así aproximadamente, sí, medio centímetro, uns 5 milímetros. Despois vemos por qué. Bueno, primeiro para complementar o prato, non? Pero segundo para facer esa especie de tarteiriña con pataca que vai acompañar a esta verduriña, para acompañalas con algo. É que é mellor cunha pataca galega. Que pasa? Que sí que é certo que nas casas collemos o xeno, os cocemos, patacas cocidas, e xa está. Bueno, pois en este caso vai a ser unha pataca que vai pasar pola sartén e despois vaise cocer co propio sabor da carne, da verduriña e máis do xeno. Isto o teño xa fervendo e tapamos. Moi ben. Aí. Cando levante, aproximadamente 45 minutos, para que quede a carne ben brandilla. E listo. E os xenos, a cocer con eles. Veña, 9, xa prácticamente está fervendo a auga. E agora imos a darlle unhas voltiñas. Vou a coller unha cousa. Isto aproximadamente en 6 minutos, 7 minutos, están listos. Entón, aos 7 minutos vou ir á neveira, porque vou coller xeo, que xa teño preparalo. Imos intentar que conserve ese verdor e a súa estrutura vanse volver máis maleables con un pouquiño de auga fría, que é o que corta a cocción. E o que fai que a verduriña esta mantenga esa clorofila de cor verde que é a bonita, a que debe ter. Vale? Imos adiantando, todo listo, aquí todo listo, moito este rapaz. Moi ben. Me deixades un chisco dun ollo, por favor. Nada máis, un chisquiño dun ollo. Cocemos. 6 minutos, termina de cocer, uns 40 minutos, vou coller a pataca, vou na frixir, pelala, frixila e montar o prato. E agora seguimos falando. Ta agora. Ben, temos a pataquiña xa frita. Xa collín, desmenucei toda a carne, vedes?
desmenuce. E todo o que teñamos ali dentro, todas as verduriñas, máis o caldo, aquí o temos. Todo. Lembrade de quitar o oso da chicha. Agora, brazo batedor ou pasador de puré, como que irades. Hoxe imos a tirar polo rápido. Aí vai. Pasamos. E listo. Non moito, un segundo. Sabedes eso que sona? Quedoume un oso. Aí dentro quedou un osiño. Por eso sona así. Así que o que temos que facer é buscalo. Vale. Aquí está. Quieto, bacallao. Listo, témolo, Non quero batir máis. Vedes como é a textura, verdad? Pois esa é a ideal. É a ideal. Por qué? Porque agora vedes o que imos a facer. Mirade, collemos un cunco. Estou mirando para esa pataca. Que non se me pase porque xa vou quitar. Porque agora ten que cocer 2 minutos máis aquí dentro, Mirade, vede como suflou a pataquiña. Corteina toda cunha mandolina. Está toda cortada do mesmo grosor. E isto vai a ser o fondo. 2, 1, 0, fora. Apagamos isto. Eso, e terminamos de asentar. Así. Todo fondiño de pataquiña. Pode ser cocida? Pode ser tamén. Pero a mí fame moita gracia así. Ahora abranda, vai abrandar, pero vai dar un toque guai. Vai a ser así como a pataca panadeira, sin botar todo o que lle botamos a panadeira, como o viño e demais. Pero vai levar esa salsiña, vai empapar a pataca e vai quedar moi ben. Facede, por favor. Estes saquiños de xeno. Que ricos. Que bos. Ben, a carne vai para dentro. Un garfo. Isto xa non o preciso, así que este cable fora. Un garfo que teño aquí, vedes? Isto fora tamén. Ben, xa teño toda desfeita. Aí o recendo que bota, que rico. E aquí vai parte desta salsa. Isto vai a ser o recheo. Quieto. A botar máis, temos tempo. A botar máis, temos tempo. Ben. Sabedes unha cousa tamén que podía quedarlle ben, que non iba a afectar e iba a axudar a facer os sacos, o mellor unha xema de ovo para ligar toda esta carne, quedareille moi ben. E agora ven o chollo. O que vou facer é coller isto e poñelo para aquí. Así. Esta tartiriña para aquí. Eso é. Isto para aquí. E aquí temos, vedes? Entón, este é moita, quieto. Vale? E vale, vedes? E agora facemos así, así, pechamos por aquí, e pechamos, por iso digo que se é moito, tedes que ter cuidado. E así, damos a volta, e así temos un saquiño. Imos a por outro. E non sabedes o rico que está isto, porque despois vai esa salsa, vai por riba. E despois de tela por riba, o que imos a facer, vai humedecer a pataquiña, e o que imos a facer é, con un pouquillo, con 2 minutos ao lume, vai a ligar todos os sabores da pataca e demais, do xeno e da carne. Vai quedar espectacular. Vale? 2. Bueno, doado, non? Isto é xogar. Esta é pequeniña. Bueno, pois pequeniña, menos carne, pero vai ser un bocado tamén. Teño aí para facer unhas cuantas, Mirade. Así e así. E imos encher así toda a tarteiriña, vale? Bueno, vémonos agora. Aí na esquiniña, simplemente hai que rematar isto, facer o que vos dixen, e o único que queda é quitar despois aquí os que veñen a dicer a ver como sabe que veñen un garfo e facer así, facer o que chaman a rana, quitar as mans de diante.
Vémonos agora, amigos, aí no resumo. Ben. Aí vai. Seguinte. Na pota rápida rustrimos as verduras e a tenreira. Engadimos o viño, as especias e cubrimos co caldo deixando cocer uns 50 minutos. Pasamos a salsa polo brazo batedor e desfacemos a carne con 2 garfos, mesturándoa coa salsa necesaria. Mentres cortamos en liscos unha pataca e frixímolas asentándoa no fondo dunha tarteira. Nun cazo cocemos os xenos e reservamos. Facemos os sacos cos xenos e a carne. Asentamos en riba da pataca. Engadimos a salsa que nos sobra e cocemos 2 minutos máis. Empratamos e listo para comer. Bueno, pratazo, non sabedes o recendo que dei na cociña. Pataca frita por embaixo. Despois, cando vemos a verduriña, o rapaz vai dicir, ui, iso verde. Probo de dentro. Probo de dentro e molla nesa salsiña e despois falamos, rapaz. Facedeme caso, que nesto teño unha experiencia, eu, o de meterlle a berza aos cativos. Teño un máster feito, non, teño 20 máster feitos. Bueno, está moi bo. Facedo na casa, despois falamos, pero é un xeito diferente pois, de comer a verduriña. Neste caso, o xeno, que está riquísimo. A parte das alternativas que vimos no vídeo, pois mira, unha máis. Bueno, vémonos outro día, vale? Un biquiño e lembrade o sorriso que este na faciana todo o día. Chao.